Era visto. O tanatorio. A ver se hoxe non acajamos. E como é que non foches a de Puscas a ver o partido, papá? Porque Puscas é un jaliñeiro. Nin non hai dios que vexa un partido tranquilo. E na casa, polo menos, podo analizar a xogada sin que ninguén me moleste. Moncho, pon a americana, que temos que ir ao velorio da señora Rufín. Era visto. A culpa xa foi miña por non quedar no Puscas vendo o fútbol. Espera que acabo o partido. Diso nada. É a pura que non quero chegar tarde como sempre. Pero que presa tes, a morta non vai marchar da casa. O velorio non é na casa, que é no tanatorio novo de Cruces. Quieta aí. Aí sí que non, Acabaron ca caña feita na casa. Ca matanza feita na casa. E agora queren ir contra os velorios feitos na casa. Ahora, sí que non. É unha cuestión de principios e non hai máis que falar. Espérote no coche. Non tardes. Que tan enganado estaba, meu. O tanatorio novo de Cruces é unha maravilla. O que non porou ali non sabe que é o luxo e o confort. Mármore e granito a todo meter, aquilo parece París. E a cafetería? Ten unha pantalla de plasma criminal. Parece que estás vendo o fútbol deitado na erva. E o mellor de todo, a xente vendo o fútbol non berra. Enténdese que por respeto aos defuntos. Ben, as antípodas do Puscas. Nada que ver. Anormal, que es un anormal. Insufrible. Sí, pita xa, que vai a unha vestiaria a descansar, que están herniados. Pero chistos como... Veña, é un momento de consumidor, non veñas tocando carallo na mitad da segunda parte. A mí non me poñas nada que teño que marchar. Logo. Teño un velorio. Que morreu? Un de Santa Comba, pero vos non o coñecedes. Pero esperarás a que remate o partido, non? Non, que é moita hora está o defunto ali no sitio e... Ala, apúntamo que pago despois. Vese lle afectado. Afectadísimo. Eu o morto ni non coñecía. Pero que segundo tempo de partido, Na televisión do tanatorio, ata o deportivo parece un equipazo. E o trato ao cliente xa non digamos. Selecto, selectísimo. Teñen un camareiro argentino que é unha maravilla. Que desea tomar el caballero. Aí sí que xa me enganchei. Pero ainda queda o mellor. Pero son as 4 da mañán, onde beso? Do tanatorio. E logo que morreu? Un de Santa Comba, pero o tino non coñecía. Que deixou viúva e 5 fillos. Como choraba a mal nove. Como quedou esa familia destrozada. Como cheiras alcohol, Moncho? O amoníaco que lle botaban mortos, para que non cheire, non? Ala, vente para a camiña e descansa, que mañán tens que madrugar. Aí está, a coartada. Se digo que veño do tanatorio, podo chegar cando me pete sen que Elvira me monte un Cristo. E quen di chegar tarde á casa, di entrar tarde no traballo. Pero vamos a ver, Gandul. Podes saber que horas son estas de chegar? É que botei toda a noite no tanatorio, don Anselmo. Ah, vaya, sinto algún familiar. Non, pasa que tiña que ir, tiña que ir porque era un cliente da casa. De aquí de Naveiro? Non, de Santa Comba. Ah, normal. Non me digas por qué, pero a todo o mundo lle parece normal que todos os días morra un de Santa Comba. Pois non é por nada, pero se era cliente non só deberías ter avisado. Como se chamaba o difunto? No, es que ela non creo que teña, que a familia eran así medio agarrados. Rogelio Pérez Puga, veciño de Santa Comba, era este? Sí, xusto. Chico, pois non me soa de nada. Seguro que era cliente noso. Si, home, ainda veo a semana pasada a comprar un cuadro. Un cuac? Pero se tiña 94 anos. 94 anos, pero unha ansia de vivir fora do normal. Que barbaridade. Non somos nada. Choio. E así todos os días, enchéndome a cualibres na cafetería do tanatorio sen que ninguén me bote en cara. Estou enganchadísimo. Estou tan enganchado que ata levo no peto unha gravata negra por se hai que arrancar para lá. Os de Santa Comba xa se sabe, non avisan. Que? Outro velorio? Sí, un de Santa Comba. Nun tempo pa aquí moita xente morre en Santa Comba. É unha desgraza, un andacio, meu. Caen como moscas. Parece Chernobyl. Unha lástima.
Marcho que é moita hora para o velorio. Non a cousa... A ti antes non había quen te sacara daqui e agora casi nin ves. É que entre o chollo e a familia... Un atraso todo. Míntreme, Moncho. Dime a verdade. Te estás parando noutro sitio, non? Era visto. Antes ou despois tiña o que descubrir. Chegou a hora de dar a cara. Está ben, Puscas. As cartas enriba do tapete. Estou parando noutro bar. Pero que che dan nese bar que non che di eu? Non me poñas máis difícil, Pusquiñas, por favor. Pero dimo, tens que dicirmo. Eu que sei, é a novedade. É a novedade. Eu estaba estancado vitalmente. Facíame falta outra ilusión. Bueno, eu que sei, simplemente pasou o que tiña que pasar. Ti non te acorda todo o que che din eu, non? Non te acorda cando me rompiche a cisterna do váter que eu fixen como de quen que non foras ti? Ou cando chamaba Elvira? Cando chamaba Elvira e eu dicía non, xa vai de camiño. Iso non te acordas? Mira, está todo aquí no peito, guardado no corazón. Pero agora teño que marchar, que é moita hora. Moncho, vas para ali, non? Non te mortifiques, Pusquiñas, non te mortifiques. Home, que non che fai falta ninguna. E non me gardas rancor. Foras tomar polo cu. Rompiño o corazón, sei. Pero o tren da felicidade pasa poucas veces por diante dun. E maldita gana tiña de perdelo. Que tan equivocado estaba. Como que te teñen retido? Espera. Sí, agora vou. Que pasou, mamá? Que vergonza o teu pai, que sei que perdeu a cazadora coa carteira e ten a deber 6 cubazas no bar do tanatorio. Diz que se non nos paga van chamar a Garda Civil. Está mato. Se lle larguei 6 cubatas nunha hora, foi porque estaba tocado pola miña rotura con Puscas. Pero xa o de menos. O importante é que acabei descubrindo que clase de antro é esa cafetería do tanatorio. Do peor. Que vergonza, Dios mío, que vergonza. Bueno, non foi pa tanto tampouco. Non foi para tanto, berrando como un tolo ali diante dos defuntos e das súas familias. A ti parece normal. Un sitio ao que vas a cotío, un bar ao que vas todos os días, que hai unha confianza, que non che apunten 6 míseros cubalibres. Por favor. Moncho, a cafetería do tanatorio non é un bar para ir a diario. Ali só se vai cando hai unha desgracia. Pero xa, ata o camarero estaba preocupado porque dis que estaba por ali, como dixo, merodeando. Merodeando. O argentino ese a palabras elegantes non hai quen lle gane. Pero humanidade cero, Raza máis falsa, E como era iso que dixo que eras? Necrófilo chamoume. Sabe Dios que significa iso? Necrofilia. Xa a propia palabra o di. Necros e filia. Que é amigo de comer nécoras. Home, eu... Xa que comer marisco come, xa que eu teño problema, pero... Eu... Sou máis de churrasco. Oi, Puscas, que tal, home? Que vas por isto? Mira onde estaba a cazadora. Parece que foi Dios. Mira, que che parece se esquecemos o que pasou onte e facemos como se non pasara nada, eu? Hai que darlle tempo para que cicatricen as feridas. A mariconera. Hoxe o día empezou como ao carallo. Tes que limpar o fallado, Moncho. Mira que limpe o fallado, Moncho, que non cho quero repetir, Moncho. Pero ás veces, ata no inferno tes sorte. Cando me ia poñer a limpar, sabedes que atopei? Unha xoia. Unha mariconera original de 1973, do meu tío Richie. As mariconeras e o destape foron o máximo nos 70. Eran símbolo da liberdade masculina. E cuidado, bonitas, bonitas que isto combina con todo. Vaias de traxe ou vaias de chándal, isto dache elegancia e distinción. Pero que vai dicir a xente, Moncho? Que son un tipo elegante, con clase. Con clase de bujarrón. Para ti, ignorante.
Mira, Monchiño, xa queres levar na casa a Lati, pero non se te ocorre sair con iso á rúa, por favor, cho pido, Sinto, Elvira, pero xa me fixen a ela. Sacando a motosserra e a desbrozadora, metín dentro todo canto teño de valor nesta vida. Xa non pode pasar sen ela. Ai, Xesús. Mira. Elvira ten moitas cousas boas, Dios me libre. Pero ollo para a moda non. Non lle van os complementos con estilo, porque ela sempre foi máis de feirón. Afortunadamente, na parroquia tamén temos lugares nos que saben apreciar a elegancia masculina. Pero, por favor, pero que... Non mamoles, é o que che faltaba. Home, por Dios. Pero, Moncho... Nin o digas, Pusca. Está unha mariconera, Moncho. Pero que asco, sí, que ignorancia. Este é un bolso masculino. Bolso será agora masculino na vida. Isto levábase nos 70, entendes? Cando os homes eran homes. Charles Bronson, Starsky Hutch, Santiago Carrillo. Non había un machote que non levase unha destas. Eu que non lle vexo é a utilidade. Tírame nada. Mira para aquí. Mira, as cartas, o móvil, o tabaco. Pero se ti non fumas. Pero agora pode invitar. Mira para aquí. O cargador do móvil, o corta-uñas, que máis? A ver, as pastillas da cabeza, chicles... Pero se ti non comeches un chicle na vida. Bueno, pero agora pode invitar. Exacto. E non chera moito mellor comprar unha destas de avatar na cintura, unha riñonera. Unha riñonera. Unha prenda de presidiario, de drogadito. Pero isto que é celda 211, ou que? A que carallo lle vas pedir a Lino? Un tipo que cando sae da parroquia é para ir a unha parrillada da oferta a comer churrasco por 9 euros. Eso non pode estar, bo. Carallo vais a ver un tipo así de moda. Eu con isto, a fin do mundo. E quieto aí que ainda quedou mellor, Nesta lateral temos un dispositivo importantísimo, a cremalleira. Que me di? Que lle parece? Que ten, home, que ten? Deixa estar as buxas tranquilas, tipo. A ver, mira, e despois por dentro. Por dentro é unha maravilla. No propio interior é un departamento para cousas miúdas. Mira pa aquí, colle un tráiler, pero... A mí está! A mí... Moncho, que lle pasaba a ese home? Sei que mosca lle picou. Iso que é iso? Isto, chula, Quietos aí. Don Anselmo xa non é Lino, Don Anselmo é outra cousa. Ten mundo, ten cartos. Nunha palabra, ten estilo. Moncho, estásme espantando os clientes con esas caralladas. Quita iso da miña vista. Pero iso non fai mal ningún, mira. Fora da miña vista. Estás te volvendo moi rarito, Moncho, moi rarito. O que vos dixen? Encantoulle a todo o mundo. Os bar alucinaron. Don Anselmo, bueno, xa nimos conto. Unha sensación. Pois a mí non me convence, Moncho. Quita a placear, que eu non te quero ver con iso na mesa. Ta. Hai sitio. Papá, imos ter que falar. Era visto. A xuventude, como non? Eles entenden de moda. Xa estou vendo ao meu Kevin pedíndome unha polo seu santo, polo San Kevin. Seguro. Papá, estou algo preocupado. Que pasa? Por que faz isto? Por rebeldía? Isto? Porque é cómoda. Cómodo tamén sería andar en pelotas, papá. Pero non andamos en pelotas. Non, xa sei, é que... É que a vida en sociedade exige certas convencións. Ti chamalle presión social ou o que queiras. Por que ando eu co pelo así? Eso me gustaría saber a mí. Pois porque son parte dunha cultura, papá. Da cultura do botellón, do tuning, das discos de Santa Comba. Pero ti non podes andar por aí co que che pete, papá. Pero que é moi práctica, fillo. Moi práctica. Se non me entendes, pois xa o entenderás, papá. Pero polo da hora faime caso. Que eu disto sei máis que a ti. Veña, anda, quite eso da man e madura dunha vez. Veña. Pois mira, non. A outras cousas pode que me gañen. Eu que sei, a informática, a educación para a ciudadanía, a higiene... Pero a carneiro non. Vou na lavar posta tanto como me saia das pelotas. Comendo, vendo a tele, mexando... E aí tamén. Ai, que tan ben se está, Que iso? Sácate iso daqui. Espera, hasta aquí chegamos, Moncho? Oye, a ver, veña, tranquila. Onde caben dos, caben Fora, tres. fora, que non te quero que comer. Fora. Ou ela ou eu. Hai decisións na vida que son moi duras de tomar. Celta ou Dépor, porco ou ternera.
Pero hai outras que son aínda moito máis difíciles. Elvira ou a Mariconera. Eu terei que quedar con Elvira. A familia é a familia. Pero ti, miña amiga, non sufras. Non penses que che vou tirar ao lixo. Non. Vou te incinerar, como se foses un cuñado. Princesa miña. Sobrinho, que? Buscas, trae un bolio que vou facer a quiniela. Aquí tes. Claro que me rafaste con eso. Veña, Moncho, non fai falta que me restregues pola cara. Tiña razón e xa está. A verdade é que isto fai a vida moito máis cómoda. Boas. Que hai? Que? Xogamos os viños. Pero ti tamén, alma cándida. A última que lle quedaba no feirón de Vilar. Sí que es venden como los quince. Bos días, Puscas. E a distinguida clientela. Pon aí un vermú rojo. Os amigos o que queiran. Cago na nai que os pariu. Copións de merda. Agora bonita si quieran, E a de don Anselmo das caras. Mira, Moncho, que te parece? Toma, toma. Unha tarxeta miña por se tes que chamarme. É a túa. Deixei, no, estaba farto dela. Vos non sabedes como son estas cousas, pero as modas é o que teñen, que pasan e... Verdade un momentinho. Anselmo, isto é calidade. Que vos parece, Preciosa, en pel, naturalmente. Tomade, por se tedes que chamarme. Pois xa foi. Toma. Miña tambora. Esteva, foi barato. Bueno, estamos tanto. Pero o servicio sin fai. Servicio. Que lle xía dicir? Que a queimarla na chiminea? Sí, íame tomar por tolo. Agora mesmo arranco para a feira de Santa Comba a ver se queda alguna. Kevin vegetariano. Kevin, pero que che pasa, que non comes nada? Non pasa nada. Moncho, mira o rapazo, que non come. A ver, Kevin, que? Que tes? Non queres máis? Non. Moncho, home! Se non queres non vai quedar aí. A ver, Kevinciño, que tes? Que che pasa? Non pasa nada, mamá. A ver, tes problemas? Ben, teño algo que contarvos. Ai, que fixeches? A ver, vou ser moi sincero con vos, Eu ben sei o que lle pasa a estes. Hai tempo prometiño un cuadro. E pensei que o esquecera, pero nada, ves que o tipo é listo, ten a quen tirarche. E claro, agora anda presionando. Papá, mamá, quero que saibades que me metín a vegetariano. Un vegetariano. Que é un payaso, home. Un payaso. Pero bueno, menos mal. Que alivio levei. Pensei que era un quad, pero ao final nada. É vegetariano. Bueno, se non quere comer carne lá el, máis tallada para min. Nada mesmo. Di que non quere comer nada que teña ollos e ao carallo. Parece unha barbaridade. É que vai comer? Que sei, verdura, leituga, banderías destas, cousas cativas. Pero ti pensas que con isto pode sobrevivir unha persona? Diz que sí. Mas sei que eso se lle pode chamar vida. Pero non vai comer carne ningún. Nada. Pero nin churrasco. Non, home, estou che dicindo. Non, hai xente para todo tamén, Eu só te digo unha cousa, que teñas cuidado. A historia está chea de maleantes que empezaron meténdose a vegetarianos, de aí metabolízanse e métense a arecrisnes, como Bin Laden. Que tan exagerado é o lino, mi amo. Se quere comer leituga, que a coma. Pero outra cousa é andar escapado por Afganistán adiante que... E a mito aire. Xa está, Cea. Hoxe a celgas. Eu casi que espero polo churrasco. Só a celgas. Como o Kevin José meteuse a vegetariano, pois imos comer todo saudable. Pero a ti parece que isto é bo para a saúde. Mira, Moncho, eu non vou pasar o día facendo comidas diferentes para todos, que isto non é o hotel Sopapo. A ver, Elvira, a ver como te explico, A ver se está claras. Nesta casa houve sempre unha tradición. Os xoves cómese churrasco, e punto,
Moncho, come e cala. Por un día, ben podo facer un sacrificio. Agora, eu esta noite que pasei non lle desixo a ninguén, Unha debilidade, non peguei ollo, mareos, vómitos... Agora sí, isto solucionase comendo dobre ao día seguinte. Hoxe, brécol. Só brécol. Calma, Moncho, calma, non te envenenes, Esta moda non ha de durar moito. E hoxe... espárragos. Cousa é grave, carallo. Se sigo así, vou morrer de inanición. Pero eu sei que facer para quitarlle esa teima a Kevin da cabeza. Guerra psicolóxica. Kevin, para que vexas que che apoio na tua decisión, mira o que che fixen. Que? Unha ensalada. Grazas, papá. Mira que simpático. Son tremendos. Papá, que é isto? Un chourizo. Que? A que só de velo che entran ganas de comer carne outra vez. Oh, Taca! E non o comío, Eu non me podería resistir. Bueno, se a guerra psicolóxica non funciona, vai haber que recorrer a un home do mundo que lle quite esas ideas da cabeza. Mamá. A ver, rapaz, non sexe astúzaro e fai caso do teu pai que sabe máis que ti. Tes que comer pulpo. que non como carne. Pero non sexe así ignorante. O pulpo nin é carne nin é peixe, pódelo comer tranquilamente. Que non como cousas que teñan ollos. Eu tendo, Anselmo, eu non sei quen carallo sei. Porque eu o único que non como son cousas que teñan deneído, o resto... Os animais sofren para que nós os comamos. E que? Tamén os vegetais. Mira esta leituga, ves? Se a quero comer, dime. Non me coma, don Anselmo, que teño medo. Mira como trevo. E ti que? Non tes piedade da leituga? Fixo é, verdad? Don Anselmo, moi ben interpretado, pero eu creo o da leituga non inspira moita compaixón. De acordo, non pasa nada. Vamos razoar. Con razoamento chégase a todas partes. Ti non te apures. Agora que non se pode mover, Moncho, mételle o pulpo. Vamos, se non quere abrir a boca, pechalle o nariz. Así. Aí. É que tan burro este rapaz, meu. Non vou eu, tapo o nariz e pensas que abra a boca para respirar. Que va, nada. Eu non sei que ten na cabeza esta chavalada. Vai haber que pasar a medidas máis drásticas. Vou falar con ele. Kevin José, imos falar de home a home. Vale. Ten que haber algunha maneira de amañalo de non comer churrasco. Non sei. Pode que se me volves comer carne, eu che compre algo. Ben, pois eu podería mañá mesmo empezar a comer carne se me compras un coche. Deso nada. Unha moto de segunda man, e vas que chutas. Un quad. De segunda man. Feito. Ai, Encántame que as cousas saian ben. Sabe, eu nunca fun de presumir, pero ao final acabei gañando eu. Kevin come carne. Sí, pero que pensaba o inútil este? Contra a psicología dun adulto que se quita dun rapaz. Hey, Miluco! Sí, son Kevin. Mira, o truco de facerse pasar por vegetariano funcionou. Sí, xa temos quad. Veña, vou ir buscar e deimos dar unha volta por aí a facer o animal. Veña, chao. Hola, amigos. Hoxe vou vos ensinar o cóctel máis famoso do bar de Puscas. O gin tonic. Gin tonic é mesturar ginebra con tónica, pero a mí xe mo mandan todo xunto. Botar ginebra con tónica, uns xeos e o toque da casa. Medio limón. Nada de pepino nin caralladas. É estragar o gin tonic. É como se lle botas cebola a un cuba libre. Só a suerte, amigos.